As obras acometidas no Centro de Día de Porto do Son, financiadas mediante un convenio entre o Concello e a Consellería de Política Social por valor de 50.000 euros, permitiron a instalación dunha cuberta na entrada e melloras no tellado, así como a reestruturación e reforma de varios espazos interiores. Que hai pouquiños meses firmamos un convenio de colaboración dun importe de preto de 50.000 euros, máis concretamente 47.000 euros, que serviron, como decía o alcalde, para instalar esta pérgola na entrada deste centro de día, para reestruturar tamén a cociña e o comedor, para facer distintas melloras no tellado e tamén para pintar o interior deste centro. En definitiva, melloramos con este convenio todas as instalacións deste centro de día onde se atende a 32 persoas día a día. O alcalde aproveitou a visita da conselleira para trasladarlle algunhas das demandas da entidade que xestiona o centro, como o peche exterior da parcela na que se empraza. Tamén a concesionaria Kogami é que queríamos cerrar o perímetro do centro de día, porque, bueno, cando salen ao exterior, pois, bueno, hai algunha persona que, ao mellor, pois, ten que estar moi vixiante porque se non pode marchar, e, bueno, solicítanos o cierre deste perímetro, e, bueno, pois, e o trasladamos á conselleira, pero sabendo que nós tamén faceremos a aportación que nos corresponde ao Concello de Porto do Son, e, bueno, é unha demanda e creo que, efectivamente, pois é necesario, e o vamos a estudiar e facelo canto máis pronto mellor. Durante a visita, a conselleira tivo ocasión de coñecer as actividades que realizan os usuarios do centro nos distintos talleres e percorrer as dependencias das instalacións para comprobar o resultado das melloras.